Saudos, que tal, como están? O BNG exixiralle ao goberno local que poña en riba da mesa unha solución para a bella terminal de Lavacolla antes do verán. Para os nacionalistas non é de recibo manter o edificio abandonado e o Concello debe presionar a AENA para que lle dea unha solución. Rubén Cela, por certo, tamén falou do seu futuro no Pazo de Raxoi. Foi para decir que aínda non ten decidido se será candidato nas municipais de 2019. Dende 2011, cando se puxo en marcha o novo aeroporto, se ten falado moito da bella terminal. Houbo moitas propostas de distintos colectivos, dende un museo da aviación de Galicia ata un centro comercial ou un recinto feiral. Pero o certo é que case 7 anos despois, o inmoble de 18.700 metros cadrados está abandonado. Segundo o BNG, o goberno non está a presionar a AENA, polo que levarán unha iniciativa ao pleno exixindo a Compostela Aberta que presente unha proposta en firme en Madrid antes do verán. Non pode ser un espectador nesta película, non? Que o Concello non pode responder á pasividade de AENA con pasividade do goberno de Compostela Aberta, non? Entón, nese sentido, nós creemos que a actitude do goberno debera ser dobremente proactiva, non? En que sentido? Proactiva desde a perspectiva de facer unha proposta concreta de usos e proactiva desde a perspectiva de estar en riba de AENA e do Ministerio de Fomento para que isto se mova, non? Palabras de Rubén Cela nunha rolda de prensa na que foi preguntado se xa ten decidido se repetirá a candidatura nas municipais de 2019. O voceiro do Bloque agarda a celebración do Consello Nacional do BNG mañá antes de tomar unha decisión. Esa é unha decisión que ten dúas partes, ten unha parte colectiva que é a que corresponde a miña organización, valorar pois quenes serían as persoas idóneas, non, pois para representar o Bloque Nacionalista Galego no vindeiro proceso electoral, e despois ten outra parte pois que evidentemente é persoal, non? Entonces, bueno, estamos aínda a 1 ano e medio desas eleccións. É evidente polo que se ve estes días que hai bastante nerviosismo noutras forzas políticas, podo asegurar que non é o caso do BNG, non? Non te preocupes que sempre chegamos cos deberes feitos e ben feitos a este tipo de cousas, e esta non vai ser unha excepción. Rubén Cela tamén denunciou que son varios os cidadáns que aínda non cobraron o premio do Antroido do ano pasado, e por iso que o voceiro nacionalista pide ao goberno unha mellor xestión de cara ao concurso deste ano. E hoxe volvemos falar da depuradora despois de que onte houbera unha reunión dos membros do goberno cos responsables do Ministerio de Agricultura. A noticia é que non hai novidades e será a finais de mes cando se tome a decisión de manter a ubicación do Souto ou formular outra solución. A finais de decembro estaba previsto que o goberno local explicitara a súa postura con respecto á ubicación da nova depuradora do Souto despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia admitira a trámite unha denuncia dun colectivo ecoloxista sobre esa localización e despois de que o Concello de Ames anunciara a súa intención de presentar outra querela. Así as cousas, Compostela Aberta segue sen ter unha decisión tomada e menos despois de reunirse onte cos responsables de Aquaes e do Ministerio de Agricultura. Dende Madrid, quitanlle ferro a inseguridade xurídica da localización da Nova Edar e estudarán novos informes ao respecto. En canto ao financiamento da infraestructura, o Estado trasladoulle ao goberno local que foron moitas as cidades que achegaron o 20% de investimento. Así as cousas, o Executivo Municipal márcase finais de mes como límite para tomar unha decisión. Pois eles insisten nas dúas cousas, na que che dixen que a primeira que non é certo que digamos que o Concello de Santiago, según a súa versión, este discriminada ao respecto das cargas orzamentarias para facer a obra, nos discrepamos, entón, pois, se eles manteñen esa opinión, terán que aportar números para defendela. E a segunda, pois, evidentemente, a inseguridade xurídica, eles saben que hai inseguridade xurídica, pero a argumentación é que todas as depuradoras teñen demandas. Pero, claro, a nosotros a que nos preocupa e a que nos custa moitos millóns de euros esta, non son as outras. Palabras de Xanduro tras dar conta dos asuntos aprobados hoxe na Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo deuse o visto bo a licenza de obras da Escola Infantil de Santa Susana. Deste xeito, a Xunta pode iniciar xa a agardada reforma da gardería da Alameda. O Pleno do Concello aprobara en varias ocasións mocións pedíndolle á Xunta a reapertura da Escola Infantil de Santa Susana e máis, moitos veciños da zona vella do Ensanche exixían que a gardería volvera a funcionar e parece que isto ocorrerá máis pronto que tarde. Hoxe a Xunta de Goberno aprobaba a solicitude de licenza pedida polo Executivo galego para iniciar a reforma do edificio.
Se concede licencia de obras para a reforma da Escola Infantil Santa Susana, neste caso a Xunta de Galicia, unha reforma longo tempo demandado e que por fin sai adiante. Na Xunta de Goberno tamén se deu conta do convenio asinado entre os concellos de Santiago, Oroso, Ordes, Tordoia e Cerceda, xunto coa Deputación da Coruña, para o proxecto da Vía Verde. Agora revisarase e actualizarase o proxecto existente, que data do 2008, para concretar o inicio das obras previstas para 2019. Na reunión tamén se lle pediu á Xunta unha subvención de 3.500 euros para a compra de libros para a Biblioteca José Saramago. En clave empresarial saiban que Zara, a marca insignia do xigante textil Inditex, xa é a empresa máis valiosa de España. Así se desprende do ranking de mellores marcas españolas do 2017 realizado por Interbrand. Outras marcas do imperio de Amancio Ortega están entre as 10 firmas con máis valor do Estado, serían Bershka e Massimo Dutti. Inditex vende desbancarlle a Movistar o título de mellor marca de España. Segundo o listado de mellores marcas do Estado que realiza a Axencia Interbrand de xeito bianual, Zara, o buque insignia da firma de Amancio Ortega, é xa a marca máis valiosa do país e así se desprende das súas cifras de negocio cun valor de 15.500 millóns de euros e un crecemento do 45% nos últimos 2 anos. O imperio textil galego conta ademais con outras dúas marcas nos 10 primeiros postos do ranking. Estas son Bershka e Massimo Dutti, no 5º e no 9º lugar, respectivamente. A finais de decembro poñíase en marcha a actual campaña contra a gripe, unha enfermidade que está a producir moitos ingresos e saturación en urxencias. Iso si, ás veces non podemos falar de gripe senón de resfriados ou catarros propios desta época. Saímos á rúa para ver que remedios utilizan os composteláns para coidarse. Dende o Hospital Clínico mostranse satisfeitos coa campaña de vacinación contra a gripe, aínda que iso non evitou que as urxencias por estes casos traballaran arreo e se produciran numerosos ingresos. E que a gripe é unha enfermidade seria que hai que tratar. Despois están os catarros e resfriados. Nestes casos todos soemos tirar dos típicos medicamentos. As visitas á farmacia son habituais nesta época, aínda que tamén hai quen recorre aos remedios caseiros. Estuve un pouco agripallado estes días e, bueno, ahora estou ben, así que nada, tomo o típico Frenadol ou algo así. Obrigarse a tomar algo quente. Moi malo non, pero hai unha tos, ainda ahora me vou operar tamén da nariz, estou esperando a ver se me chaman para operarme, un xarabe, un pouco de mel, así limón e todo iso. En pleno xaneiro non é raro atopar a familias enteiras con catarros e gripes. Xa saben, hai que coidarse todo o que se poida. Bastante malo, sí. Estamos todos na casa con gripe. Empezou a nena na guardería e aí caímos todos, xa directamente. Paracetamol e paciencia, moita paciencia, é o que nos queda estes días. Tomei un xarabe e tomei uns antibióticos e despois co balneario que me deron así un pouquiño de vapores de aspiración, quedei nova. Hai que cuidarse pola conta que nos ten. Achegámonos ao Museo do Pobo Galego, que onte inaugurou unha nova exposición. Falamos da mostra Voando o Pasado, unha recompilación de fotografías aéreas que chega da man do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense. A exposición permanecerá aberta ata o 1 de abril. A fotografía aérea aplicada á investigación do patrimonio arqueolóxico, ademais de ofrecer imaxes vistosas dos xacementos, é por riba unha ferramenta de traballo que detecta as anomalías na superficie da terra derivadas da presenza do home. Dali xurde a exposición Voando o Pasado, que vende a abrir as súas portas no Museo do Pobo Galego. A mostra, formada por instantáneas realizadas por Gerardo Gil, foi encargada no seu día polo Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos e chega a Santiago da man do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense. Estruturada en 8 grupos temáticos, a exposición afonda en xacementos que se corresponden ca paisaxe monumental castrexa e tamén nos encastelamentos medievais. Poderemos visitar a mostra en horario de mañá e tarde ata o 1 de abril. Agora toca repasar a predicción do tempo para os vindeiros 3 días, unha información que nos achega cada día Meteo Galicia. O sábado teremos en Galicia os ceos cubertos en xeral con chuvias de carácter feble e intermitente. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas quedarán sen cambios. O vento soprará moderado do sudoeste. O
O domingo o ceo estará moi anubrado con nubes máis compactas na metade oeste, onde poderán registrarse algunhas chuvias febles e ocasionais. As temperaturas mínimas ascenderán moderadamente e os ventos soprarán do suroeste. Non se agardan cambios para o luns, con moitas nubes baixas que deixarán algunha chuvia de carácter moi feble na metade oeste. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará moderado do suroeste. O sábado en Santiago empeora o tempo con ceos cubertos e chuvias que serán máis probables pola tarde. As temperaturas mínimas baixan e as máximas manteránse sen cambios. O domingo amenceremos con ceos cubertos e posibilidade de chuvia máis probables pola mañá. As temperaturas serán suaves cun aumento das mínimas. Cara ao luns comezaremos a xornada con ceos cubertos que darán paso a nubes e claros. As temperaturas manteránse sen apenas cambios. Marchamos non sen antes mirar que actividades temos na cidade na nosa axenda cultural. Isto foi todo pola nosa parte. Deixámoslles agora con Silvia Castiñeiras e a entrevista do Preguntoiro, onde recibe a atleta Andrea González. Nos volvemos o luns con toda a información de Santiago. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.